Moitas gracias e moi bons días a todos e a todas. Si, hoxe o presentado é o presentado, e o presentado ademais é Castelao, o sea, que presentamos a un que presenta Castelao. Tampouco coñezo tanta xente con tanta cercanía como a él, é Miguel Anxo Seixas. E, polo tanto, dos poucos que nun país tan feito polos cregos e pola Igrexa non se comporta como tal. É dicir, el sempre fai o que di e di o que fai. Sempre. Gracias por virdes, gracias por estardes aquí, gracias polo voso tempo, gracias por virdes a facerlle as sacaídas a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Entonces, aquel era un filántropo, era un home que perdía no negocio, xa había dous médicos, e non pode seguir exercendo como médico, pero el de vez en cando sigue facendo pinturas, sigue facendo dibuixos, e xa máis dunha vez comentaba Núñez Búa que lle preguntaron por que se fixo médico. Dixo, eu fixenme médico por amor a meu pai, pero non exerzo de médico por amor á humanidade. Pois este home que por Rianxo sigue atendendo partos, que algúns acaban as súas anécdotas, pinta que o que lle gusta nas recetas que encontramos del de despaches e a medicina, o que hai son caricaturas, fai moita autocaricatura de si mesmo, é o home que máis se dibuxa despois de Egon Schiele, que a pintura xa é unha arte desfasada, que o importante é a caricatura, porque a caricatura pode dar como é a persoa por dentro. Digamos que a pintura colle a apariencia e a esencia das cousas pode collerse a través da caricatura. Probablemente un dos éxitos de Castelao xa neses anos, sobre todo en 1912, é a simpatía persoal que sempre ten con quen falaba. Non era que fora un gran artista, sino que reiteradamente a xente vai dicir o noso xenial Castelao, o noso grande artista, xa se pede a falar como o xenio da raza, así como Cabanillas é o grande poeta, ele indiscutiblemente é recoñecido como o grande artista. El só quere ser artista. Castelao comentaba a Núñez Búa que dixo: eu subín a todos os palcos da música en Galicia. Estou seguros de que a letra non lle entrou, pero a música sí. Hoxe as campás de Compostela anuncian unha festa étnica, filla tal vez dun culto panteísta anterior ao cristianismo. Dame serme do teu corazón, dame lume cas túas miradas, dame vida co teu doce amor, dame alento cas túas palabras. Dame serme do teu corazón, dame lume cas túas miradas, dame vida co teu